Ola, benvidas, benvidos este último martes de Aula de Lingua e Cultura Galegas da Aula Galicia Aberta neste curso do 2025. Hoxe, como vos viñemos anunciando nas últimas semanas, teremos a última sesión do curso que non vai defraudar porque ven cargada de sorpresas. Sabedes que a liña que foi guiando a liña temática que foi guiando estas sesións dende alá o mes de febreiro, marzo deste ano foron unha figura importantísima para nós, para Galicia, para a nosa lingua e cultura galegas, que foron as cantareiras. Nós, nun exercicio de recoñecemento e de ter en conta as débedas históricas, non? Que temos coas mulleres de Galicia que foron quen de ir conservando a tradición e reproducindo a xeración tras xeración, dedicámolle este curso a elas, tamén como homenaxeadas non no Día das Letras deste ano. É por iso que ao longo de todas estas tardes de martes foron pasando por aquí numerosas persoas, numerosos centros galegos que participaron con nós dando paso a ese coloquio que tiñamos sempre ao final das clases. Estes vídeos que nos enviaron xentes de moi diversas partes do mundo son algo que temos que agradecer moitísimo e por iso hoxe nos gustaría facer un agradecemento especial a elas e a eles por colaborar con nós. Así que, dentro vídeo. ¡Viva Galicia! ¡Veña, mozos e mozas que imos para lá! Pois reiteramos, non, as grazas a todas estas persoas e centros participantes nesta edición deste curso. Pola miña parte, como eu hoxe non son a protagonista, prometémosvos unha tarde de sorpresas e iso é o que ides ter, pois pola miña parte tamén me despido, non? Despídome non sen antes pois dar as grazas sobre todo á organización deste curso por ter en conta as necesidades de manter viva a lingua, a cultura galegas tamén máis alá das fronteiras de Galicia, tan necesario como mantela viva e con boa saúde aquí. Por suposto, agradecer a organización deste curso como recurso necesario tamén e, por supostísimo, un agradecemento maiúsculo ás persoas que están detrás, que non se ven e que están apoiándome, neste caso, e apoiando vos e apoiando o curso todos os martes. É o caso do noso técnico José, que se atopa pois aquí, atópase aquí no auricular, grazas dende aquí, porque todo isto sae tamén grazas ao teu bo facer.
Pola miña parte tamén, grazas a todas e a todos vos por estar aquí conmigo, con nós, todas as tardes de martes, que son xa 30 con estas, sentímonos sempre moi ben acompañadas, eu especialmente, e desfrutei moito destas sesións. Sei que algo que me preguntastedes en varias ocasións é se vai facer este curso en algunha outra ocasión, e para iso eu non teño a resposta, pero sí que vos imos traer alguén que igual sabe moito máis ca min. A persoa que ven hoxe pechar este curso non podía ser outra que o secretario xeral da Emigración, neste caso Antonio Rodríguez Miranda, que estará hoxe con nós, que estará hoxe con vos, para despedir este curso, para contarnos probablemente moitas novidades. Así que, Antonio, moitas grazas tamén por estar aquí e pola organización de todo isto. Grazas a todas e a todos e agardo que nos vexamos pronto. Chao! Ola, moi bo día. Estamos rematando este ano 2025 e iso significa que tamén chega o seu fin o curso de galego de Galicia Aberta. Foron moitos meses de xeito cotiá, semana a semana, de estar chegando aos vosos fogares a través das redes digitais. Dende o mes de marzo que empezamos, moitos foron os alumnos que seguistes esta formación, moitos son tamén os colaboradores que nos axudaron. Eu quero agradecer hoxe, eu quero agradecer a todas as persoas que participaron no curso deste ano, desde estes escritores enlleiros de Galicia que nos dedicaron un momentiño para dirixirse aos galegos do exterior. Tamén a esas agrupacións culturais dos diferentes centros galegos do mundo que lle puxeron esa música e que acreditaron que seguimos divulgando Galicia a través da divulgación oral, a poesía convertida en música e convertida en canto. Por suposto tamén aqueles artistas que participaron con nós dando relevancia cada mes a esa presencia do curso en todo o mundo. E os que fixestes e fostes alumnos, os que recibistes a formación, os que cada semana entrastes con interés para seguir coñecendo un pouco máis da lingua e da cultura galega. Agradecidos e decirvos que isto non remata. Non remata porque o ano próximo, que xa o temos moi cerquiña, vamos a continuar. Lóxicamente, con novos formatos, con novedades, porque cada ano ten que ser diferente e cada ano temos que estar máis cerca de vós, pero seguir chegando a cada un dos vosos fogares, non importa o lugar do mundo. Eu quero, para rematar, simplemente decir: vivamos en galego. Non importa o país no que residamos, pero temos que seguir tendo moi presente a nosa lingua galega, por que non, nos nosos fogares, os nosos fillos. Nós somos os primeiros responsables que algo tan importante como é a lingua, porque a cultura galega non nos sería se non tuveramos o noso galego. Vou cantar a melodía e a ver se nos gusta. Jarjamala ten a zona, jarjamala zona ten, jarjamala ten a zona, de cantar e bailar ben, ai la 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 la. Por unha prenda querida que entrou agora no baile, tocareille toda a noite hasta mañá pola tarde. Ai la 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 la, ai la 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 la. Eu ala non vou,
la si de lei, a de viraco, a de viraco, aco a de vire, eu ala non vou, eu alo nei dire. Pois nada, graciñas a todos. Nada, agardemos que cantedes e bailedes, que é o que fai falta.